Rueda pide ao Goberno Central concreción e obxectividade para converter o PERTE do Naval nunha oportunidade. O presidente da Xunta definiu este sector como clave para Galicia. O titular do Goberno galego, Alfonso Rueda, acudiu hoxe á clausura de Navalia no IFEBI en Vigo. Nese escenario, o presidente da Xunta reiterou o seu compromiso coa industria do naval e constatou o éxito de Navalia, que con 20.000 visitantes tras a pandemia confirma que segue a ser unha das mellores feiras do sur de Europa, ademais de reflectir a competitividade desta industria. Tamén destacou a importancia do PERTE naval para o sector. Poñemos tamén todas as esperanzas nese PERTE do naval, ese PERTE dirixido aos estaleiros, pero tamén ao mesmo tempo mandamos unha mensaxe, eu intentarei trasladarlo cando sexa recibido polo presidente do Goberno, decirlle que este sector fundamental para Galicia necesita concrecións e necesita saber como van ser as convocatorias, que se nos garanta que van ser absolutamente objetivas, porque creemos que si se diseña un PERTE para o naval con objetividade e coas cantidades suficientes e se concretan no que se nos está anunciando, Galicia aí pode ter tamén unha gran oportunidade, pode ser un impulso importante para definitivamente volver a donde estábamos nos anos bons da construcción naval, e agora se abre unha perspectiva moi boa, xa digo, construcción de novos buques, adaptación de moitos existentes ás novas condicións e exigencias enerxéticas, aí temos moito que aportar, temos moito traballo andado, e polo tanto moitas oportunidades de seguir creando riqueza, facendo facturación en Galicia e contribuindo á riqueza xeral da nosa comunidade autónoma. Rueda tamén fixo referencia ao impulso da nova Estrategia Naval 2022-2026 para potenciar o crecemento e diversificación do sector. O titular do Goberno galego recordou que o naval galego supón o 3,5% do PIB de Galicia, unha facturación de máis de 2 millóns de euros e que xera máis de 13.000 empregos directos.